A loita contra a pandemia do coronavirus marcará o capítulo serenísimo da Confraría do Albariño. A pesares de que non se celebrará a festa do Albariño, o ente si mantén o acto do Día Grande o domingo 2 de agosto, que este ano estará dedicado aos que pelexaron na emerxencia sanitaria. O capítulo vai a facer un acto capitular, pero ten a sensibilidade deste ano do capítulo do Albariño vai a ir enfocada a todos aqueles colectivos, persoas que estiveron sempre loitando na pandemia, loitando sempre, arrimando o ombro e traballando por todos nós. Para reducir o acto entregaránse menos distintivos. O conselleiro de Sanidade, Jesús Vázquez, e o investigador José Manuel Martín Costas serán os cabaleiros que este ano se incorporan á orde. Tamén se manteñen os albariñenses de honra, que recaen na Garda Civil, a Brilat de Pontevedra, as policías locais nacional e autonómica, a Axencia Galega de Emerxencias, os bombeiros e a Asociación de Médicos de Urxencias, que representará o médico do Hospital do Salnés, Tato Vázquez. Queríamos nombrar cabaleiro a todas as persoas de la sanidad de Galicia, que lógicamente trabajan por la sanidad en hospitales y todos los colectivos, tanto médicos como enfermeras, como celadores, como ayudantes de enfermerías, a todos los colectivos de la sanidad que lo representamos en el Conselleiro da Sanidade da Xunta de Galicia. A COVID-19 marca o contido da cita e tamén a organización. O evento perde o tradicional desfile polas rúas de Cambados. O acto celebrarase, como sempre, no patio de armas do Pazo de Feciñáns ás 12 do mediodía, encabezado polo gran mestre da Orde, Alberto Núñez Feijóo. Tamén estará marcado polas restricións recomendadas para garantir a seguridade sanitaria. Sería o acto capitular, con todas as restricións de persoas, cas medidas de seguridade, cas distancias, e tendo sempre en conta a normativa vixente e a que poida vir. Tamén que ao mellor, pois aquí hasta o día do capítulo pode ir variando algo. Confiemos que non, que todo base sempre ca normalidade. O sábado ás 12:30 do mediodía celebrarase o tradicional irmandamento cunha confraría gastronómica. Este ano será coa do Rabelo, e só asistirán dous representantes chegados de Portugal. Ademais, a banda de gaitas verase reducida a un só intérprete. Ao finalizar o acto, haberá un show cooking no patio de armas de Feciñáns. A todos os eventos só poderá asistirse con invitación nominal.